A festa do Albariño deste 2023 foi multitudinaria. Así o confirman os datos obtidos pola Mancomunidade do Salnés. O seu sistema contabilizou que 200.238 persoas pasaron entre o martes e o domingo por Cambados. Isto claramente é un grande éxito de participación porque o ano pasado era un ano especial, era un ano tras 2 anos en festa, era unha festa con 10 días de duración e con unha efeméride especial que era o 70 aniversario. Este ano volvemos un poquinho á normalidade, xa non era o primeiro tras a pandemia, xa era un ano, digamos, normal, un ano corriente, e pois estamos moi satisfeitos. O día de maior afluenza foi o sábado, cando se roldaron os 53.500 visitantes. Tamén é indicativo do éxito desta festa o número de cataviños vendidos polo Consello Regulador Rías Baixas, 41.000, 7.000 máis que o ano anterior. Onde podríamos comparar co ano pasado mellor sería o fin de semana, que realmente é o momento de máis afluencia, e nos atopamos con que entre sábado e domingo tivemos 20.000 visitantes máis que na edición anterior, o cal é un resultado moi bo. Dende o Concello engaden ademais que se retiraron 16 contentores de vidro do Paseo da Calzada, 6 máis que o ano anterior, e que o túnel do Viño recibiu o dobre de visitas, acadando o milleiro. Algún corte, algunha intoxicación etílica. En total no hospital de campaña atendemos a 50 persoas. Recollida de persoas en distintos sitios para levar ao hospital de campaña ou atendelos no PAC foron 15 persoas e traslados ao hospital foron 5. O Goberno local destaca que, aínda que multitudinaria, foi unha festa do Albariño tranquila, sen que se rexistraran incidencias graves. Houbo tamén menos botellón na rúa. Houbo máis xente e menos botellón. Por qué? Pois porque a xente se concentrou en disfrutar do viño, en disfrutar dos distintos ambientes e distintas ofertas de ocio e culturais que hubo por toda a vila. E funcionou. Esa dispersión de territorio e tamén dispersión ou diversificación de oferta funcionou para que tivéramos unha festa máis ordenada, máis divertida e, polo tanto, máis segura. Segundo os datos da Mancomunidade, a maioría dos visitantes que se achegaron a Cambados fixérono dende outros puntos de Galicia, sobre todo da provincia de Pontevedra, pero tamén de outras comunidades como Madrid, Barcelona e Asturias. En canto aos visitantes internacionais, este ano foron os franceses os máis numerosos.